A noite e a mañá foron xélidas en boa parte de Galicia, sobre todo no interior e nos puntos en que non levantaron as brétemas mestas. En Lugo, por exemplo, o frío intenso marcou as primeiras horas de 2026, facendo coincidir a xente que acababa de erguerse coa que aínda estaba de festa. Lugo espertaba hoxe outro día máis con moito frío. Horrible, estou horrible. Marcábame o coche menos 2 grados, estou conxelada. Ai, moi fastidiados, moito frío, moita niebla, moita humedad, que ao final é o que nos fai que o frío nos cala estos huesos. É que fai moito frío, esta humedad entra polos osos que moi complicado de aguantar, pero bueno. Máis complicado aínda para quen estivo de festa. A noite fatal con tanto frío, pero moi mal. Pero bueno, é o que toca e mira, hai que disfrutar. Fatal, eu non teño voz. O sea, fatal. Para hacer un frío que non podo máis. Aínda que non todo o mundo o leva tan mal. Os que veñen de fora igual teñen que meter unha térmica, pero os que son de Lugo saben que hai que ir co traxe xa está. O día a día lucense, hai que sobrevivir. No, pero hoxe non vai frío. Non vai frío? Nada. No, sí, eu non tuve moito frío, a verdad. Eu creo que espero non estar enferma mañá. Os que somos de Lugo estamos acostumbrados a isto. Pero o resto, a roupa de abrigo axuda a levalo mellor. Eu sin problema. Abrigaste, empezas a poñer capas e xa está. Despois, cando chegas a casa, quitas. Traigo gorro, braga polar, plumífero, de todo. E guantes, porque moito frío. E con moitas capas, unha cebola somos. Un bo chocolate quentiño e uns churros tamén axudan a combater a friaxe. Ir aí á churrería e pa a casiña. É o que hai que facer para aguantar un poquinho o frío que temos estes días. Sí. A veces pues toca sufrir un pouco, ¿no? Para llevar dos churros a la familia, ¿no? E tras moitas horas entre a néboa, empeza a levantar en Lugo.